Sabías que a intelixencia artificial xa non é só cousa de grandes empresas? Hoxe é a ferramenta clave para que a túa organización sexa máis eficiente e competitiva. Pero, ollo, non basta con instalala. O novo regulamento da Unión Europea xa está aquí e expón retos legais e éticos que non podes ignorar. Un erro polo uso indebido da IA podería custarche ata o 7% dos teus ingresos anuais. A clave é un bo goberno da IA. Identifica que tipo de sistema de IA será e para que o vas usar. Mide os seus riscos. Define os roles dentro da túa organización e non te esquezas da transparencia co usuario final. Non o vexas como unha carga. Integrar o cumprimento durante todo o ciclo de vida do teu proxecto protéxete de sancións e xera algo vital: confianza. A IA responsable non é só ética, é a túa mellor estrategia. Cumprir a norma é o teu escudo. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.